Eu non sei se foi o subconsciente ou o consciente que lle xogou unha mala pasada, señor García Pacín, pero eu creo que trasluciu ben a mentalidade que teñen vostedes e a opinión que teñen vostedes sobre o rural e o que ser do rural. Señora Teresa Paz dixo que a conselleira fixo unha exposición, unha comparecencia naif, e vostede dixo naif, todo mundo temos dereito a equivocarnos, pero cando ela lle recalcou o de naif, vostede dixo, é que eu sonlle do rural. Claro, sonlle do rural, e entón non podo decir ben naif, non podo saber igual que un da cidade. Mire, ser do rural hoxendía ninguén é un mérito, como pretende facer ver a conselleira, ninguén é motivo para ter ningún tipo de complexo. No rural podemos saber de informática, de inglés, igual que podemos aprender informática e inglés no rural ou na cidade, me entende? Ese, a vostede, a mentalidade ao respecto do rural que teñen, autoodio e prexuicios, é o que teñen vostedes co rural. Falaba de romanticismo, o rural romántico, sí, romanticismo, no, mire, sabemos que non hai nada, sabemos por que se vai a xente do rural, sabemos por que se vai a xente moza do rural, señora conselleira, porque no rural en Galicia non teñen as mesmas oportunidades que nas zonas urbanas, e os rapaces e as rapazas no rural non teñen as mesmas oportunidades que nas cidades, e por eso sabemos que a xente... destruiríanse 35.744 empregos menos. Vostedes batiron o récord do Estado en destrucción de emprego agrario, así tamén como na pesca. Vostedes batiron récords. A primeira comunidade autónoma en destrucción de emprego agrario de todo o Estado español, dende que vostedes gobernan. Xa que vostedes me fala do bipartito, home, pois mire, entre o señor Juárez e a señora Quintana e polo que vexo a señora Vázquez non fan un Suárez canal, tuvo que recurrir a Edelmiro López Iglesias para falar de alguén que seiba algo de mobilidade de terras. Ainda non escoitei ninguna referente do Partido Popular sobre mobilidade de terras, porque os datos son ben evidentes do seu fracaso. Vostede fala da base territorial e se contradí, fala de que os piensos son necesarios, nos dá unha clase sobre a necesidade dos piensos, claro que sí, pero que di o señor Edelmiro López Iglesias é que Galicia conta cunha desvantaxe competitiva por non ter as súas explotacións suficiente base territorial, deberes que tiñan que ter feito vostedes durante os anos de goberno. Ese é unha asignatura achacable a vostedes, igual que achacable a vostedes que non haxa un proxecto industrial para o lácteo. Vostedes poderán facer as leis que queiran, pero vostede tía que vir aquí a decir por que non funcionou a lei de mobilidade de terras. Podía decir, pois non tuvemos suficiente persoal en Agader, non tuvemos suficiente persoal no Banco de Terras, deberemos de poñer persoal nas oficinas agrarias nun xeito descentralizado para que a xente se acerque a ver a poñer as súas terras a disposición do Banco de Terras, etc. Vostede non dixo nada de eso. Todos os deberes que eran achacables a un goberno, como a terra, a industria e o coñecemento, vostedes suspenderon. Vostede falou tamén das renovables no rural. E como vai facer ca nova, co Real Decreto de Autoconsumo e ca legislación e a reforma energética do Partido Popular, como vai facer para promover a renovable, señora conselleira? E, por último, tamén, falar de que viviu os peores anos da crise e por eso... Non, non, é que nos anos da crise, o rural, en Galicia debeu de ser unha oportunidade. Debeu de ser unha oportunidade se vostedes tiveran feitos deberes. Moita xente
se acercou ao rural para buscar saídas na época de crise e agora están volvendo a outros sectores porque no rural non encontraron sitio e no agro non encontraron sitio e no monte non encontraron sitio. Debe de ser ao contrario, un lugar onde encontrar traballo e oportunidades para a xente. Mire, e vostede fala de diversificar. Como van diversificar co desleixo enorme que teñen vostedes, por exemplo, co marca Horta Galega? Vostedes recibiron en 2008 un regulamento feito dunha marca de garantía para a Horta Galega. Donde está esa marca, señora conselleira? Donde está? Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor.